Enténdense as familias como espazos vivos, entón, como espazos vivos que son, pois van xurdir momentos agradables, distendidos, nos que todo o mundo vai estar cómodo e vai estar ben, pero vai existir outros momentos nos que haxa conflitos, nos que haxa discusións, nos que a convivencia pode ser máis ou menos complicada, entón por iso aparece o programa de competencias familiares. Lo que hemos hecho fue explicarnos a cómo hablar, a cómo lidiar con los problemas, a entender más a los padres y que los padres entiendan más a los hijos. O máis axuda ás familias, primeiramente, é que están todas xuntas, que comparten situacións, circunstancias, problemas que se dan en todas as familias, pero que moitas veces consideran que só pasa no seu núcleo de convivencia, cando en realidad está pasando noutros, entón ver que non só lles está acontecendo esa situación a elas, eu penso que, bueno, que as tranquiliza, non? E que as calma. Que, por ejemplo, antes casi siempre estábamos discutiendo y tal, y ahora, pues no, ahora estamos máis tranquilos. Nesta vida sempre hai algo por aprender, inda que creamos que sepamos todos na versión de cada un. Que non son únicas no mundo e que as súas problemáticas estánse dando noutras familias igual. Despois tamén o poder do grupo é moi importante porque tanto no grupo de pais e de nais como no grupo de fillos e de fillas pois desenvolves lazos, vínculos importantes entre eles, sinerxias, non? Que lles permiten crear ese espazo de seguridade e de confianza no que comparten moitas cousas e crean un entorno seguro, non? E iso tamén é moi importante, ese poder do grupo.